Pois eu son Ailén Kendelman, veño actualmente dende o Porriño, aínda que nacín en Buenos Aires. Dedícome profesionalmente ao teatro, teño unha compañía de teatro, e tamén pois, son música e por iso estou aquí. Pois estou a desenvolver unha señora orquestra que, como o nome pode indicar, é unha muller orquestra, non? Hai moita tradición de homes orquestra, coñecemos, non? Hai moitas pinturas de hai moitos séculos nos que podemos ver a homes que están tocando en simultáneo varios instrumentos á vez, e nas pesquisas que estivemos facendo, porque levamos un tempo investigando, non atopamos, a día de hoxe, ningunha muller orquestra. Entón, realmente, isto foi unha das claves, no, que me motivaron tamén a facer este proxecto. E logo tamén hai algo que para min é, bueno, pois que é especial, é que de alguma maneira o repertorio vai ser unha viaxe ás miñas raíces, porque eu chámome Ailén Kendelman Mouzo, eu nací en Argentina, o meu nome é mapuche, o meu apelido Kendelman é ruso-xudeu e Mouzo é de Vimianzo. Entón, digamos que o meu nome fala dunha viaxe, e de alguma maneira no repertorio sí que vai haber unha viaxe pois, de ritmos ou melodías que poidan ser argentinas, con pezas galegas, con pezas polacas, ruso-xudeas. Entón, sí que nese sentido, para min é moi especial esta viaxe e tamén é unha maneira de conectar de alguma maneira cos meus antepasados, dos que prácticamente non sei nada, e chegar aquí e pararse e pensar neste proxecto, no meu caso, non? Que estou nunha fase bastante inicial, é un pararme e comezar a ver as posibilidades do meu proxecto, cuns espazos pois, de traballo, con moito mimo por parte de toda a xente que forma parte, non, destas residencias. Entón, a verdade é que facilita moito un proceso de creación no que poidas experimentar, no que poidas probar, no que poidas errar. Tampouco se busca un resultado, que iso tamén é moi importante, non vir aquí a ter algo pechado xa. Pois, a verdade, pois iso, con un certificado digital tens que entrar, cubrir o formulario, ver que podes cumprir as bases e facelo. Eu convido a todo o mundo que faga, porque creo que realmente é unha oportunidade que che dá un soporte, ademais hai asesorías por parte da Deputación, da Comisaria Aitana Cuétara, hai moita facilidade para que realmente cada proxecto se poida desenvolver no punto no que estea, que iso tamén é interesante.